Entre dúas terras. Moi boas, isto é Entre dúas terras podcast. Este podcast número... Mackenzie número... 10. Podcast número 10. Bueno, hoxe vamos con novas movidas que non vos vou explicar eu, vai explicar o... Como non, teño que presentalo como se merece, porque ele é un deus das líneas, é unha jaibota hipertrofiada, é o Mufasa dos podcast, é o lobo da curota, é o capitán das nosas vidas, é o máis poderoso que un titán, máis avispado que un raposo, con un inxeño máis afiado que unha vespa, é o terremoto do Barbanza, Mackenzie Rodríguez. Hola, que tal? Bueno, non sei se de javiota hipertrofiada eso, non sei moi ben. Se a colastes aí, pero bueno, sí, hola a todos e todas, que tal? Aquí un día máis, agora con máis constancia que nunca. Sí. Que falando desto é o capítulo desta segunda tempada, e pa semana, bueno, se estades escoitando isto cando estamos publicando, pa semana facemos un ano entre dúas terras. Anniversary. Entón, bueno, habría que pensar en facer un capítulo especial, pero esta vez non vai poder ser na de pichón, pero bueno. Pero hai que facer algo. Faremos algo. Xa maquinaremos a ver que podemos facer. Mira, solo que isto non ten relevancia ninguna, pero o de jaibota hipertrofiada, a min, claro, dixe, o meu cerebro dixo, menciona un ave autóctona. Saliume jaibota. Pero claro, jaibota, chamache jaibota, igual é hasta ofensivo, dixo, pues hipertrofiada. O sea, como fuerte, como moi así. Vale. Bodybuilder. Con esteroides. Exacto. Sí, non pasa nada. Eso é, non pasa nada. Bueno, a ver, unha cousa. Sí. Voume dirixir á audiencia un momento. A ver, hoxe Mackenzie vos vai explicar o que vamos a facer. Hai que decir que a min Mackenzie explicoume isto como 4 veces. E eu creín entendelo des 4 veces, creí que entendelo 3. pero creo que a segunda vez cada vez me dixen, sí, moi claro. E depois eu expliquei de volta e dixeme, non é eso. E despois, así, e eu creo que ao final xo entendín, pero ahora vai vos explicar el. E a ver se vos entendedes. A verdad, non se pode mandar ideas cando te pasastes un pouco bebendo. No, fíxenme o picha un lío. Normal que Carlos, o sea, neste caso foi culpa miña, porque ocurréseme unha idea desto que cando vou pasar a Kenzie, ocurréseme ideas para o podcast e tal, e ocurréseme unha idea porque hai unha canción que me mola moito actualmente, e dixen, pois mira, vou poñer un tema sobre isto, pero despois fun evolucionando na mente hasta tal punto que, por eso lle dixía a Carlos, non é iso, é isto, tal, hasta tal punto que evolucionei tanto que o tema que quería incluir non valía xa. Entonces agora saberíamos como vai pasar, porque claro, Carlos non sei en que se basou, ni o que lle dixen ao principio, no que lle dixen despois, e eu non sei que facer tampouco. Así vale. Que traemos os 3 temas cada un e que sea o que Deus queira. Bueno, pero espera, temas bueno, o tema, agora vou explicar, vale. Sí, claro. Que eu escoitei un tema, eso, e dixen, mira, ocurreuseme que podemos, isto xa é parecido ao que fixamos no último capítulo da primeira tempada, que dixamos de encontrar cancións que non conoce moita xente, pero que nos gusten, placeres culpables, pero nese caso eran cancións de todo tipo. Agora, ocurreuseme facer cancións que a priori non nos gustan os artistas, e de feito ao mellor pensamos incluso que como lle pagan a este home por facer música ou así, xente. Pero esta é a parte polémica, sí, continúa. Entonces, claro, ocurreuseme eso. O problema está en que a canción
que eu, se me ocorreu ao principio que a vou poñer, o sea, dixo así para non desvelar nada, é dunha persona que está bastante ben reconocida, aínda que a nós non nos guste, está ben reconocida, non? Vou poñer un exemplo para que me entendades definitivamente. Podeche gustar unha canción de Shakira, que non pega con nós, pero Shakira, objetivamente, é moi boa música, ten moi boa voz, aínda que faga un género que non nos guste. E pois hai Leonardo Dantes, por exemplo, que é un friki, que fai... tiene nombres mil el miembro viril, pero a mellor parecenos un temazo esa canción, como King África a semana pasada. Pois eso, algo así. Entonces creo que ahora estamos aí nun limbo, entón Carlos non sei se puxo King África ou Shakira. Vámoslo a averiguar agora, e eu creo que puxen un pouco de todo. Son uns temiñas cada un e xa está. E agora que dixe Carlos o que entendeu, se quere. Dúas cousas. Eu creo, no, eu creo que o que escollín é o que esperabas ti, creo. Pero despois ao final do podcast igual me dis, no. Pero claro, non, é que eu creo que o último que che pedín é o que non quería. Entonces porque se non me encaixa a canción que quero meter. Pero nada, vamos a ser así, veña. Eu como despois de 4 explicacións seguía sin telo claro, eu collistes de todo un pouco. Vamos a ver. Bueno, a min costume un pouco porque claro que os teño, pero a ver, eu interpretei, no. Para min o título do tema que ti estabas planteando era cancións. Porque aquí a dicotomía esta é ti como... Claro, porque a semana pasada claro, me decías, por exemplo, unha canción, sabes, non sei, Daddy Yankee. Xa, porque Daddy Yankee é unha persona que ten millóns e millóns de fans. Entonces, sí, é unha cuestión de perspectiva. Entonces, eu interpretei para min e para o meu gusto musical que cancións me gustan, pero me sinto culpable por escoitalas un pouco. Sí, vale, polo pues meu sí. Está ben, sí, correcto. Vale. Sí, non quere decir que... Bueno... non quere decir que as cancións que vai a enseñar hoxe as considero unha mierda. No, a mí me gustan, pero no, o sea, me sinto culpable. Pero xa solo con isto xa vamos a ofender xente. Eso seguro. Porque claro, se ti dis, me gusta esta canción, pero síntome culpable porque no fondo eu creo que é, bueno, non sei. Me entendes, sí, non? Está ben. A ver. Pero o carallo. Si queres empezamos pola túa que iniciou todo isto. Vale. Vamos a empezar por esa e así xa, vale. Pero teño un pouco de todo, pero bueno. Vale. Eu resulta que é unha canción super actual, aí molame moito ahora mismo un tema que está candente e que é de Bizarrap, que non sei ni como se chama, que é con Luke Ra, que é o... como Bizarrap lle chama as cancións números, é o Music Sessions 61. Vale, pois molame moito ese tema, parece que ten moita marchita e tal, eso, se queres poñémoslo sin máis dirección. Sí, vamos a poñelo, pois se tal falas un pouco, non sei moi ben de que, pero de algo. Obviamente é unha Bizarrap Session que... Pasamos de estar juntos en la secundaria a stalkearnos con las cuentas secundarias. Pasa el tiempo y por más que conozca varias, tus besos eran cosa necesaria. Y te busqué por todo el baile pero no te encontré. Y sonó la canción que te dediqué. Y ahora me di cuenta que no me hago el duro, no me hago el durísimo, pero en el fondo te extraño muchísimo. Pasan los días, los meses y no puedo olvidarte. No me hago el duro, no me hago el durísimo, pero en el fondo te extraño muchísimo. Pasan los días, los meses y no puedo olvidarte. No me he podido olvidar de ti, aún guardo los recuerdos dentro de mí. ¿Pa' qué digo que no? Sí, nunca he conocido a alguien así, así de buena, así de loca. Si lo mueve no existe quien no te reconozca. Cuando esa se me viene pa' adelante no me pienso tirar pa' atrás. Te doy una media vuelta y despacito empieza a bajar. Subime la vara que das para más. Vos estás muy buena para hacer caridad.
sono Bueno, corto aquí porque senón vai nos ir moito de tempo, pero eso. É que ten moitas cousas, sabes? O sea, Hombre, si é máis cambiante, o arreglo está mellor que o que estou acostumbrado a escoitar deste género. O sea, sí. é que ten como rollo cumbia así de fondo, É que ao primeiro pensas que vai ser un baladón latino, despois de repente empeza a meter... Sí, claro. E despois No, o seguinte verso xa non se parece nada ao primeiro, musicalmente. Entonces, como que, Dios, me ten entretido toda a canción así. E despois ainda ten un puente bastante chulo tamén, bastante chulo para min, claro, pero eso. Entonces, foi a raíz desta canción dixen, joder, pois, a ver, o tipo, bueno, outro día xa que a Maluma cantaba mal, ao mío tamén que sepamos aquí. Para min este tipo ten boa voz, pero, o sea, non desafina, dar, o que sei. Bueno, pero ahora xa tamén o desafinar en directo, en estudio... Xa, claro, é verdad, sí. Tampouco, coitas o disco que eu gravei de Sons of Exodus, tamén parece que canto como Os Ángeles, pero claro que desafinei. Hostia, que pensas que non tuve que corregir notas? Claro que tuve. Todos pasa ya. O carallo que non. Pero, porque ademais, bueno, Bizarrap, obviamente, isto é para o vídeo, porque, quero decir, bueno, a ver, igual isto sona un pouco obvio ou estúpido, pero por si acaso, isto que estamos vendo está grabado para a imagen, quero decir, el non está cantando aí. Sí, bueno, pero, claro, non sei. Sí, no, a ver, non... É que a min, claro, este estilo me costa un pouco poñérmelo tal, pero sí que recoñezo que se me poño... Intento, sabes, sí, poñerme así un pouco objetivo de meterme no estilo, a canción é máis variada e é... O rollo, eu creo que o rollo é... Hostia, que é eso? É unha canción do Zelda que é o meu turno de chamada. Hostia, pensei que era unha gaita sonando. O teu turno de chamada é do Zelda. É un acordeón. É un acordeón, vale. Digo que a música eu creo que ten que sorprender. O sea, ti non podes, unha canción non pode ser predecible todo o tempo. Puxo sin sonido, eso non é igual, cuidado. Joder, o Zelda en París. Porque sona unha melodía París. Fricada, do Zelda, do xogo Zelda Breath of the Wild, que hai varios tramos, pasajes no xogo no que hai un halo, que é un orni, que é unha das, como se di, das... Ui. Entonces estáche... que están insistindo... Maquen, que estamos grabando un puto podcast. Por eso, vou a bajar o móvil. O Zelda sona aínda en silencio, increíble. Nada, eso, bueno, pues, a ver, enténdoche. Enténdoche. O sea, a min non me gusta, pero enténdoche que pode ser un... Sí. Sí, o que pasa é que, claro, isto non é Leonardo Dantes ao final, porque Bizarrap ten unha fama moi boa. No, pero da igual. Ten que ser culpable para ti. Xa, eso. Pois eso, xa está. Pois xa está. Así que agora que... A ti gustache, pero ti sinteste mal vendo isto. Con esta en concreto non é que me... Bueno, sí, normal, pero non é que me sinta tan mal. Hai outras cousas que veñen despois que sí que me avergonzo máis, pero bueno. Buah. Somos o opuesto do... É que non me avergonzo de escoitar a Luis Miguel, entonces, eu que sei. Somos o opuesto de ser inclusivo. Eu son un puto troll. E ti estás te convertido en outro. Sí. Ai, en fin. Bueno, entonces, ahora que comparto unha... Ponte unha, sí, veña, comparte. Vale. Porque que vamos a compartir 3 cada un. Dará tempo a 3 ou... Sí. Vale. A ver, eu creo que... A ver, eu teño... Empezo pola máis suave. Sí. Sí, non? Porque teño unha... A traca final ten que ser a mellor. É que eu teño unha traca final que a min me sona que xa cho dixera algunha vez, pero dudo que te acordes e creo que che vai petar a cabeza que a mí me guste eso. Creo que... Pero bueno, vouche poñer unha que... A ver, gustalle a moitísima xente, pero claro, a min... No seu momento me jodía que me gustara un pouco. Que a mí me perdón a tontería ahora, Vale, é unha canción de Rihanna. Bueno. Vale, que a mí... E a min... De feito, xa digo porque a xente porque Rihanna, a min, Rihanna, sabes, de Beyoncé, entre Beyoncé, Shakira, Lady Gaga, todo isto, é a miña favorita. A miña favorita.
Poño en directo ou poño en estudio? Porque claro, en estudio é que en directo... Pona como queiras, que agora xa teño medio solucionado o do copy. Vale, pois vou poñer... Bueno, vou poñer en directo porque eu que esta canción coñece todo Dios. Entonces, vou na poñer en directo porque en directo sona como, o sea, o arreglo fixono como máis heavy. E a canción non é heavy para nada. Vale, loco. Pero merda, estou tendo un pequeno problema técnico aquí porque ai, Dios. Nada, pero se ves que tal, poño outra, despois posti dúas e xa está, Si é para rato, non sei. No, é porque teña aquí, bueno, pido disculpas á audiencia. É porque teña aquí, bueno, tonterías destas de compartir a pantalla. Conta un chiste de 10 segundos. Sí. Vale, nada. Fun ao Festival da Arsúa. Eso non... Vin dos concertos, non é un chiste, pero sí, xa que é un podcast de música, pois está, despois comento algo máis. Sí, podes acabar se queres. Non é Umbrella, aínda boa. Nada, pois eso, que vin a un grupo que non me acordo como se chama, perdón. Pero se supón que somos un podcast de música de difusión, de música galega. E ti non te acordas do grupo galego que che gustou outro día? Vou dicir agora. Primeiro era Mondra. O sea, primeiro era o grupo que non sei. Depois era Mondra, que para min fixo un concertazo, que creo que no Rock in Rio dixen que non me gustara tanto, pero foi un concertazo. E depois vin mitad do concerto porque estaba cansadísimo a Xoel López, que non do visto de Rapans, que tamén tocaron, eran os últimos, pero bueno, algún día os verei. Xoel López tamén estou moi ben, marchei porque non aguantaba físicamente, pero moita tralla, moito queixo. É así, hombre, nada, pois... O mellor sei o queixo. Seguro. Claro, apagei o móvil, entonces non podo mirar. Perdón. Póñevolo na caixa de descripción. Na caixa. La caixa. Bueno, pois esta canción, para os que estes escoitando non vendo, esta a mí que me mola moito é Only Girl in the World de Rihanna. Vamos poñer directo porque igual este directo non o coñecedes. Os músicos son hostia o guitarrista e Nuno Bettencourt, que é o guitarrista de Stream. Non sei se sigue, antes giraba con ela. Pero bueno, escoitade a ver que vos parece. Isto está, non sei, é unha televisión de non sei onde, pero é en directo. Bueno, en directo. Foi en directo. Rihanna has sold more than 15 million albums around the world. Her new album is called Loud, and she's taking the stage now with the first single from that album. Please welcome Rihanna singing Only Girl. Cuidado, You to love me like I'm a hot ride. Be thinking of me, doing what you like. So boy, forget the world. It's gonna be me and you tonight. I wanna make it bad, boy. I'ma make you swallow your pride. Want you to make me feel like I'm the only girl in the world, like I'm the only one that you'll ever love, like I'm the only one who knows your heart, only girl in the world, like I'm the only one that thinks of men, 'cause I'm the only one who understands, like I'm the only one. Want you to take it like a thief in the night. Hold me like a pillow, make me feel right. Baby, I'll tell you all the secrets why don't you can come inside. And when you enter, you ain't leaving, you're my prisoner of the night. Want you to make me feel like I'm the only girl in the world, like I'm the only Bueno. one that you'll ever. Bueno, sí, creo que puedo parar ahí.
Que? Home, Que a dice? min esta pareceme moi guai. A ver, Esta versión, claro. A ver, claro, é que é unha boa canción. xa, Como Claro, é unha pop boa comercial, objetivamente a mí parece unha canción. Pode parecer un pouco así máis girly ou máis cheesy así o contenido, pero a ver, claro, es que Rihanna. Pero mola porque Rihanna en directo eso, sona un pouco máis rockerillo. Sí. Quer dicir, a ver, tes en mente a canción original non sona así. claro. Non sona pom, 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 pom. O sea, ¿Sabes? Pero bueno. No, pero a min, quero dicir, pero esta encontrei despois. A min original gustábame moito xa. xa. Eu reconozo que Rihanna, o sea, objetivamente, pa min, xa dixo, o sea, subjetivamente, gusto musical non me gusta Rihanna, pero objetivamente sei que é buísimo, o sea, pero non me gustan as súas cancións. Así como de Beyoncé che dixo que me gustan moitas, de No, Rihanna de haberá Beyoncé. algunha que sí. De Beyoncé non se gustaba nada. Sí, Que me dices ahora? A min a Super Bowl esa que fixo ela con Jennifer Lopez, J-Lo, perdón. J-Lo. J-Lo, merda, J-Lo, perdón. J-Lo. Son eu, son a J-Lo, parte J-Lo. Galicia ou a parte inglesa, Carlos. J-Lo. Vale. Bueno, vale, pues non sei, eu xuraría que dixeches algunha vez que... Bueno, no. Vale. No, a ver, non me gusta Beyoncé, pero digo que entre as dúas prefiero Beyoncé. Pero, eso, a Super Bowl de Beyoncé pareceme que me enseñou Ana, que un saludo para Ana, que foi a que me descubreu os descansos do Super Bowl, que sei que sempre tiñan moita fama, pero bueno, que os que se curran moito eso. É así. Bueno, pues nada, es un placer, pero xa, esta xa é así, o sea, vou ir subindo a apuesta, Vale. Pero isto que conste que isto é, o sea, son de verdade, a ver. Eu o que vou enseñar agora últimamente non é algo que teña na miña lista de Spotify, non é algo que escoite, pero son cancións que sí que escoitei bastante e sí que me gustaban. Pero Xa, non lle claro. diría a nadie. claro, xa, eu isto tamén, o que vou poñer agora. Vai ir tamén a máis. Esta que vou poñer agora vai ser moi estilo da de antes. E depois sí que vou poñer unha xa, en plan, que Leonardo Dantes, sabes? Bueno, poño eu lo. Sí, por favor, sí. Vale, pois veña. Porque Esta- a que vou poñer despois me daba unha vergüenza, pero que non te imaginas, Pois isto é Manuel Turizo, El Merengue. Vale. Busquei unha versión que é nos Billboard. Ni siquiera as coitei, ao mellor non se parece nada original. De momento non se parece Bueno, nada. vemos moitas luces, moita xente bailando. De momento non se sabe quen é o cantante. Vale, isto sí que xa é como a canción original. Vale, hai un señor con unha lata na cabeza. Sí, ese é Marshmello. Este é Manuel Turizo. E a ti gusta esta canción? Cansado de pensarte con el pecho roto. Hay sol pero hace frío desde que no estás. Me paso tomando, mirando tu foto, queriendo borrarla pero no me da. Y hubiera dicho lo que siento para no dejarme guardado. Los besos que no te di, te los hubiera robado. Y extrañarte me tiene con los ojos colorados. No es lo mismo estar solo que estar solo en amor. ¿Qué? Dije que te olvidé. ¿Qué? ¿Qué? Ay, ¿Qué? también Guau. dije que te superé y no te haya superado. Borracho dije que te olvidé, pero no te había olvidado. Ay, también dije que te superé y no te haya superado. Entrando a la disco la miré. Bueno, isto. A ver, que a miña pandilla... Que? Porque non cadrastes aquí, pero a miña pandilla no 2023 xa sabían todos que me encantaba esta canción, porque cada vez que sonaba esta canción nunha orquesta ou así, piñan todos onde a min, tal, non sei que. Porque é raro que a mí me gusta algo así, fixen isto. A ver, Manuel eu xa Turizo. escoitei esta canción, sí. Xa me sona de escoitala, sí. Ten todo o que me gusta nunha canción. Unha progresión de acordes original, un contenido lírico digno de, sabes, de Becker, unha técnica vocal
pues Impresionante. como un perro con resaca y bueno, unas bases y una música en directo también. Músicos en directo, sí, unas bases, sí, ten todo que me gusta. Algún día tenemos que analizar que isto ven a colación o que estás dicindo. O de... Porque o que fixastes ti de... Tal, o sea... Hai ¿Qué? vocales... O sea, isto é técnica. Que hai... por exemplo, non é o mismo cantar la que li. Non? Porque hai vocales que costan moito máis. Entón, Correcto, sí. e que parece que cantaba así porque como se o ten que facer en voz non lle dá. Entonces estaba como esas sílabas. Puede ser, sí. Sí, Sabes, sí, estaba sí, así, sí, sí. bueno. Puede É que ser, non sí. sei. No. Sí. Sí, o sea, No, sí. él ten técnica, o sea, usa técnica de de postureo. como canta una mierda, pues, Técnica de postureo tes. sí. ¿Qué? Me gusta el que es, Un que Me- moi desafinado por ser tu aquí. Sí, no, me te ha arrebatado el corazón ese que, desafinado y eso que hay autotune ahí no micro, pero bueno, me gusta. Eu ahora estoy echando un pouco de caña, pero non te preocupes que ti ahora podes te cebar comigo fino, Perfecto, lo. Bueno, é que a min esta me dá vergonza porque o tipo que canta me horripila. Quero dicir, non me cae nada ben, nunca me caeu ben. Ni ahora ni nunca, ni ahora es que no me cae bien. Objetivamente o tío canta moi ben, punto. Pero, a ver, a canción tamén dentro do estilo, pues non, a mí non me parece unha mala canción. E, quero dicir, a mí me jodía de verla nos bares e odiar que estuvera aí e odiar que me gustara. Pues con todos vos vou compartir a canción. Unha canción que me gusta, pero xa digo, a mí non me vas a poñer esta ahora no Spotify, pero bueno. Bueno, allá va. Bulería, bulería, tan dentro del alma mía, esa sangre de la tierra en que nací. Bulería, bulería, más te quiero cada día, de ti vivo enamorado desde que te vi. Vengo como loco por la vida, con el corazón latiendo porque sabe que tú estás. Hay vida que palpita de alegría, que me embriaga el sentimiento con tus besos más y más. Ahí tienes el embrujo de la luna, la belleza de una rosa y la tibieza del mar. Y lo dulce de las uvas, donde bebo con tus labios de la fuente para amar. Bulería, bulería, tan dentro del alma mía, esa sangre de la tierra en que nací. Bulería, bulería, más te quiero cada día, de ti vivo enamorado desde que te vi. Ganas de vivir aquí a tu Bueno, parar, non soporto isto máis. No porque non me guste, que apoño porque me gusta, pero non soporto que esté compartindo isto con el mundo. Entonces, así un inciso rápido que ahora me estou acordando que, bueno, igual é un pouco fricada a miña tal, pero no pop español a maneira que se ten de producir é como moi artificial. Quero dicir, esta canción está ben producida. Sí que está. Pero hai, non sei como explicarlo, é como que é menos orgánico, como que sona menos natural. Non sei explicarlo, non sei. Vale, da igual, tonterías miñas, da igual. Eso é para outro día. Xa falaremos de mierdas frikis destas. Bueno, hai que dicir que evolucionou moito aí o tema. Bueno, eu teño que reconocer que non me gusta nada este tema. Este tema
odio. Pero David Bisbal, justamente, de feito, este disco teño eu, teño eu. Madre comprado mía. aquela. Sí, porque, joder, David Bisbal nas cancións baladas son moi parecidas a Luis Miguel. Violín, Bueno, que pasa? Que pareceme que abusa un montón dos giros, pero non dos giros das voltas esas que dá patada voladora. Sino de... Bueno, claro. É como porque cando eso- non vistes o meme de David Bisbal cantando o hino de España. Bueno, que David Bisbal ten moitos memes, pero... É que claro, ten moitos. Ese soname sí, pero non me dou conta. Está Sí, lo, vamos, lo, o sea, lo, pues non díes di lo, está así, joder. claro, pero eso é o equivalente de un guitarrista que Sí, cando fai shredding e non pensa na canción. O sea, eu estou aquí para fliparme. Punto. Exacto. O sea, en plan, como teño unha que calidad tocar vocal que flipas, vou a facer tontería. Claro, o sea, como que menos es más? Más es más. Pues nada, unha nota, dos, no. Pirri, gurrullo, claro, é o mismo. Exacto. É como o que está facendo ahora. Bueno, eu non estou seguindo moito o tema, pero quero dicir, a Melody esta que vai a Eurovisión está, quero dicir, cada sitio que vai Sí, ponse sí. a cantar. Xa, Ponse a cantar. Correcto. É que, joder, isto empezou sendo un podcast positivo de nos non Sí, vamos tiñamos falar mal máis de nadie. análisis serio E eu, tal. e Sí. eu bueno, non sei. Era O todo aniversario fachada. temos que retomar o que facíamos. Era todo fachada, Mackenzie, era todo fachada. Sí, Eu tal. ora e estaba a punto xa de falar un pouco mal de Melody, pois non o vou facer. No, Pois non o vou facer. Temos que analizar as cancións da Eurovisión un día tamén, Creo que ainda é para maio, entón temos tempo, pero coller así as favoritas e analizar. Sí. É Sempre hai verdade. algunha joya destas que é maravillosa. Vale. Tócache. Bueno, vou poñer a última lá. Esta, a verdade é que foi así, dixen, tiña varias, pero por exemplo, vouche dicir xa, porque como só vou poñer unha, por exemplo, justamente R-Way, que agora se reúnen, R-Way da serie Rebelde Way. Claro, a ver, ese é un grupo que cantan bastante mal, objetivamente, desafinan bastante e tal, pero son rapaces que eran dunha serie, cantan e xa está. Reúnense e tal, pero as cancións molan ben. Pero non puxen eso. Vou poñer algán moito máis mítico español que tamén objetivamente canta mal porque desafina, compón ben, supoño, non sei, pero refirme que fai giras por aí ele e tal, pero bueno, realmente ele é actor, non é cantante, pero fai giras cantando. Non sei se che suena a serie Los Serrano. Oh. Ai, Dios, xa Sí. sei. Vai contrastar, vouche poñer un vídeo de Xa algo, sei que o sea, xa sei, actualmente xa sei. é unha canción de Los Serrano. Non vou poñer 1 más 1 son 7, vou poñer La chica de la habitación de al lado, que é a canción que máis me gusta. Pero vai estar tocada por Víctor Elías, que é tamén un protagonista do Serrano, que fai de irmán de Fran Perea, Sí. que ese sí que é un músico profesional que se dedica exclusivamente á música, é pianista e toca para xente moi importante. E aquí están os dous, entón vou poñer esa canción que non a escoitei, quero escoitar en directo, porque en directo ten que cajar bastante, porque xa nos discos pois deixa moito que desear. Bueno, Pero eso. despois Non é para rirme de Fran Perea, pero Vale, despois por eu certo, vou decir Fran algo. Perea é o que lo lea. Vamos a ver. Vale, despois eu te dar unha reflexión. El alba me sorprendió contando las líneas de luz que dejan tus persianas. Bueno, claro, que eso non é tan lenta ahora. Puedo dejar de mirar tu espalda rayada de sol y saber que estás a años luz, siendo la chica de al lado. Lo que conoces de mí son solo las piezas del puzzle que puedo mostrarte. Bueno, que eso non é moito máis rápido que Me esta. falta un pedazo de ti. Non pasa nada. Un gesto para rogarte que dejes de verme como ese chico de al lado. Entre tanto los dos
Desayunamos miradas cada mañana. Mientras tanto los dos somos reflejos perdidos en tu ventana. La chica de al lado. Bueno, Perdona, pero estaba me fijando que hai unha persona no xardín facendo algo detrás deles. pois non Había alguén aí, non sei, quitando unhas plantas. Fran Perea, sí. igual era Ana Guerra, que é a muller de Víctor Elías, que é o pianista. Sí. Vale. Mira unha cousa. Vou empezar dicindo algo positivo. Tendo en conta o género, polo menos hai algunhas metáforas. Xa. Quero dicir, non sei, a letra non me parece mala. Sempre, a ver, pero xa sei que eu son así así un pouco troll e que son particular por eso, pero é que, quero dicir, eu non estou en contra de cancións románticas, para nada. O que estou en contra é cancións que sonan infantiles e naif. Como se di naif? Dice igual. Dice igual. Sí, aquí é un... Porque naif é como inocencia, pero... Sabes a que me refiro? Sabes a decir, joder, es que podes... Pero, claro, si se poden escribir... Claro, xa sei o que quero explicar, como un dorama coreano, sí, que ao final danse un bico, ao final da serie. Sí. Sí. O sea, a serie vai toda de justame unha tipa, ela justalle o tipo, na mitad da serie danse a man, despois enfádanse porque en vez das 8 chegou ás 8:05 e por último danse un bico na mejilla e acabase. Doramas en 10 segundos. Por favor, fai un short eso. Por favor. Ai, perfecto. Non teño nada máis que decir. Despois do que acaba a tua intervención, non teño nada máis que decir. Ai, Dios mío. Ai, Dios santo. Isto era unha metáfora tamén, pero bueno, sí, entendo. Bueno, Sí. unha reflexión. Que, a ver, vai sonar un pouco de porque eres un envidioso. No, pero, quero dicir, isto pasa isto é, bueno, injusticia. Non é injusticia, é como funcionan as cousas, non? Pero Fran Perea, que seguro que é un chaval encantador. O sea, Sí, eu E o mellor- que yo me quedé ben. e o mellor se merece todo. Probablemente. Non o sé. Pero a realidad é que él... O sea, él era protagonista. É que o Serrano non os vi entero. Pero él era protagonista, ou era, bueno, un dos protagonistas É que hai da serie. hai moitos protagonistas, pero sí, era E dos claro. máis importantes. Vale, entonces esa serie petouno. Moito. Vale, entonces él, claro, claro, é que o asunto é ti cando eres famoso en algo e te vas a outra disciplina, claro, non me empezas de cero. No, claro. É a túa Totalmente de acordo. fama que xa tes. Entonces, a ver, eu entendo, se digo a verdad, el non é o sea, hai artistas, infinitamente peores, o sea, e quero dicir, Xa, de feito, No- sorpréndeme que co paso dos anos, porque este vídeo é reciente, a canción é de fai 20 ou 25 anos, o tipo vese que se intenta, que claro, máis non dá, pero intenta, por exemplo, non vai ás notas altas porque sabe que vai desafinar e mantense, fai unha octava mellor, sabes, mantense na octava ou na tónica ou así, quero dicir, ten criterio musical como para darse conta de que pode dar o que dá e xa está. a ver, eu bueno, ti falas claro no aspecto vocal, así. Eu estaba Sí, falando claro. así máis en global, quero dicir, No, a ver, sí, o xa que sei, fai- xa sei que te referís. Vamos a ver, el, quero dicir, hai moita xente que lle gusta, sobre todo, no, vou a filtrar eso que iba a decir. vou non filtrar porque non. Hai moita xente que lle gusta. Sí, E non, a ver, quero dicir, el non, o que a ver, el non o fai mal, non canta nin tan mal tampouco, nin tal, que a ver, neste caso parteu cunha base de adeptos solo por... claro, ser actor. claro. Entonces, bueno, eu só digo unha reflexión, non digo que el non o mereza ou que sea, digo que é unha reflexión que
a industria da música é moi inxusta nese aspecto. Coño, unha ardilla. Hai unha ardilla moi gorda aquí diante na miña ventana. Bueno, da igual. Londres, amigos. Londres. Hostia, é que igual, bueno, ahora baixouse, pues igual podo mover a cámara. Perdón. Eso, que a industria musical é así, o sea, hai porrada de xente que ten un mogollón de cousas interesantes que mostrar e non ten, sabes, e non son uns actores que se fixeron famosos por unha serie e ala. Sabes, que eso, a ver, eso, quero dicir, non vamos a cambiar, non vamos a romper a roda, ni vamos a cambiar nada, ni nadie se ten que sentir culpable por escoitar a Mengano a fulano, ni... No, só estou... É unha reflexión. Só estou dicindo que as cousas son así. Nesto e en outras tal. Ou é como ahora que Lady Gaga... A ver, bueno, Lady Gaga, eu recoñezo que sí que ten boas dotes de actriz. Pero, hostia, joder, fixo unha peli... Bueno, xa fixo máis, pero cando fixo unha peli era... Buah, a mellor actriz que vai ganar un Óscar... Oye, estamos locos, o qué? A ver, vamos a calmarnos. Claro, esto de... Bueno, en fin. Xa está. Hai a versión... bueno, aquí isto poderíamos falar bastante, pero... Hai a versión máis baixa de Lady Gaga, pero bueno, Jared Leto, que ten moito éxito con Celtics Against the Mars, e ten un Óscar. No, ya Leto, hostia, ya Leto, eu creo que... O sea, ya Leto... O exemplo de Bonos 2. Bonos do, sí, bueno, Eu penso que é mellor moito como mellor actor e moito moito mellor mellor como actor sí. como músico. Sí. Na miña Pero bueno, opinión. non me disgusta, mas ten... No, bueno. no. Sí, a ver, o que fai... Hombre, sí, non sei, os seus a ver, tampouco escoitei moitísimo do grupo Leto, pero, bueno, non é... Pero sí, a ver, a mí me parece moito mellor actor que músico. Sí, a mí tamén. Pero bueno, en fin. Enseñoche a miña... Sí. Vale, podes facer unha cousa. Date a volta, non mires... Bueno, date a volta. Tápate os ollos ou... Sí, vale. Vale, non, Entonces... a ver... Claro, que despois de todas as mierdas que teño dito ao largo destes 2 anos, ahora poño isto e digo que me guste como se entende. Bueno. Se me dou a volta non me vais, Ah, vale, é certo. Pero pono ao principio e despois xa me de giro. Vale, xa me calo. Bueno poñer. Vamos a ver. Solo 5 segundos. Los titulares del copyright solo autorizan su distribución para uso doméstico. Correcto. Sí. Bueno, me dicho no vale nada, no vale nada. A ver, é un pouco épico, vai crecendo aí. Ese baixo hai super... Que había unha música era... To the foot, tu. Que queda típico eso. Es que... Ah, pues era esta. No. Non sei, tío, da igual. Era neste... a ver. Vamos a poñer un pouco de contexto. Eu era xoven. Ainda xoven. No, pero igual tiña 12 anos, non sei. E eu, por primeira vez, estaba, aparte da música que me poñían na casa,
empezaba a xa decir, vou empezar eu a comprar as miñas mierdas. E creo que o único, solo tiña daquela un disco de Mago de Oz, xa está. E isto é literal, eu síguese chamando o Halley, o centro comercial de Ribeira. Sí. No, non sei. Bueno, o centro Sí, comercial de Ribeira daquela se chamaba o Halley. Sí, creo que se chama Halley, pero cambiou o supermercado. Da igual. Bueno, o centro comercial. Todo o mundo sabe o Halley de Ribeira. Ali entrabas, viñas do parque, entrabas á dereita, había sección de discos e además podías poñerte cos cascos e esas mierdas. Te acordaste desa Sí, época? claro. Que a xente da xeración X eso non saben o que é. Entonces, eu isto compreino solo porque vin a carátula e dixen, mola. Así, sin máis. Ni pute... hai 3 CDs aquí, O único que soporto é o primeiro. Os outros 2 son o mismo, pero sin melodía. O sea, é solo... Sí, porque che dividían house, hardcore, dance, sí, eso, Sí, que, bueno, algo nunca así. supe moi ben a diferencia no... Pero bueno, un día tiñamos que falar das cancións dance dos 90, porque hai temazos aí, temazos que a día de hoxe se siguen Sí. reutilizando. David Guetta, por exemplo, sin ir máis longe, ten collido algún. Ves, David Guetta tamén é un placer culpable. A mí me gustan moitos dos seus traballos. A mí gustan moitos dos seus temas tamén. Sí. Ver, hai que reconocer no mundo do dance, eu creo que é o máximo que podes ver, incluso polos fans da electrónica. Pero... Non o sei porque eu non controlo moito ese mundo, pero home, o tío é famoso, pero non sei. Pero bueno, eso. A ti sonaba che que eu che dixera que eu tiña un CD de Scorpio? No. Pois, aí está. Eu puña, iba cos meus abuelos no coche e puña isto. Era isto e a lambada. E Rocío Jurado. Esas eran as 3 cousas. Cuidado. Sí. Espera, Rocío Jurado ou Rocío Dúrcal? Non, Rocío Depende, Dúrcal. eran rancheros ou era folclore? Era, non sei, creo que eran rancheros. No, eu creo que era Rocío Dúrcal, Era... Me Me gustas mucho. Me Me gustas mucho. Cuando temprano será tuya. Esa, mira, sinto, non me gustaba. Por moito que me puxeran, non me gustaba. Rocío Dúrcal, bueno, Rocío Jurado tamén as dúas, moi boas, moi un chorrazo que flipas. Sí. Chorrazo que ti queiras, pero non me chegaban a patata. Normal. Lo siento, Rocíos. Bueno, que máis, xa está? Nada, poñemos, o sea, que A comer. a comer, sí. Que nos deixen tamén algún placer culpable. Claro. Voso, así, bueno, si queredes, claro. Pero sí, home, poñed animados aí, joder. Si Claro, oye os comentarios, coño. Lémolo, que ao mellor no aniversario pues facemos unha sesión de repasando comentarios e lémosvos aí, a ver que tal. E nada máis, hai que poñer un título ao podcast este. É que placeres culpables xa o puxemos, non? Mas non ten spoiler aí, isto é... Estamos repetindo. De Fran Perea a Rihanna. Podemos ser máis extremos, non? Porque, espera, ti dixeches Fran Perea, cales son os outros dous? Manuel Turizo Bizarrap. Claro, iba a decir Bizarrap a Scorpio, no, porque hasta parece que hai certa conexión aí, pero... De Los Serrano sí, de Los Serrano a Scorpio. No, de los... Había que encontrar algo de Scorpio como Bulería... De bulería... No, Scorpio por bulerías. No, Bulería... Los Serrano por bulerías. Bulería House. Bulería House. No. Sí, a ver, a mí foi me gracia. Igual non describe o contido moi ben, pero Bulería House, Los Serrano por bulerías. Hostia, non sei. Fran Perea o que o lea. Vale. No, sí, ese. Sí. Sí, por favor. ¿Por qué no? O sea, ¿por qué no? Así que Despois, cando lean a ver, van a estar enfadados ou se non nos van a escoitar. Fran Perea el que o lea
Depois xa ponemos en plan placeres culpables de cada un. Sabes, algunha cousa así Vale, máis sí, pequena. bueno, xa Un subtítulo, pero fan Fran para que o Pereira lea. Bolía. Vale. Sí, gústame. Moi ben. Bueno, pois nada. Pois nada. A ver, Pois Nicola. aquí vos deixamos, xente. Espero que vos frutades unhas risas con tal, que vos ríades un pouco de nós e despois queremos nos rir nós de vos. Así que poñedo nos comentarios. Moi ben. Perfecto, Carlos, pois é un placer como sempre. Este placer sí Pleasure. que non é culpable. Oh, que bonito. Ainda que me Correcto. chames gaviota hipertrofiada. Chameiche Javier Hipertrofiado, pero pois chameiche o Mufasa dos podcast. Sí, vale, vale. E chameiche... Non sei que máis che chamei. Chameiche Raposo. Bueno, no, dixenche o enxeño dun raposo. No, agudo como... Bueno, non me acordo. Da igual. Non sei. Algo. Bueno, xentiña, pois eso. Eso. Vémonos no próximo episodio de Entre Dúas Terras. Nos Chao, vemos. chao. Chao. Entre dúas terras e falas separar de música en galego que nos fai voar, como a que negamos outra comentar, e piru con invitado para nos enfeitizar. Risas amares en contar a soltar, historias de festa que nos fai lembrar, no estudio se xunta Maxia de contar, un podcast de vincial que nos fai soñar. Hey!